Bueno, buenas tardes a todos e a todas. Vamos a comenzar este pleno ordinario. O primeiro punto, constitución da Comisión Informativa Única, que hai un pequeno erro, un copia e pega que se fixo da comisión informativa que tovemos o venres. Entón pasamos directamente ao segundo punto, a aprobación dos festivos locais para o ano 2020. Por a nosa parte, despois de consultar con parte da veciñanza, propoñemos os dous festivos que son de carácter local, que sean o 22 de xaneiro, a festa de San Vicente, que cae un mércores, e o 9 de setembro, a Virxen dos Dores, que cae un mércores. Entonces, seguimos un pouco de palabra. Sí, nós como dende o Progreso por Galicia, como fixemos en anos anteriores, fixemos unha consulta pública a través da internet, e da casualidade que os días que máis votados pois foron os mesmos que propón o grupo de goberno, entón pois vamos a votar por, evidentemente, a nosa proposta tamén, pois, que vamos a votar por. Os festivos tradicionais que seguimos facendo, non temos ninguna objeción por parte de que son tradicionales, somos día 2, somos día 9, igual o día 8, pero non sei que estamos cada semana, pois, variante como festivos locales. Bueno, pois se vos parece, procedemos a votar ou xa damos por unha... Bueno, votamos casi votos a favor. Pois queda aprobado. Pasamos ao punto número 3. Incoación do expediente para a licitación da actuación proxecto de renovación das instalacións de alumeado público co fin de reducir as emisións de CO2 á atmósfera no termo municipal de A Baña, A Coruña, financiamento 80% por IDAE. Señor secretario. Trátase de incoar expediente de contratación, foi informado favorablemente por a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, e o proxecto é a renovación das instalacións de aluminado público co fin de reducir as emisións de CO2, e o xeto é renovar o alumnado público exterior do municipio da Baña actuando en 2.281 puntos de luz dos 2.327 co que conta o Concello. O orzamento é de 493.183,70 euros. O que se procede agora é a ordenar a redacción do emprego de cláusulas administrativas particulares e iniciar os trámites para o procedimento aberto previsto na Lei 9/2017 de contratos do sector público. Teñen vostedes o proxecto técnico. Comentar que é un proxecto moi interesante para a Cidade da Baña, que xa estaba solicitado, que íbamos moi sustos no plazo, polo cal tiñamos que traelos no orden do día para poder empezar co expediente e así justificar para non perder a subvención. Bueno, se queredes abrimos un turno. Sí, me acordo, igual que dixen na Comisión Informativa, que a Baña, aquí na anterior legislatura, adquirimos un acordo plenario para aderirse á Iniciativa Europea do Pacto dos Alcaldes para o clima e enerxía positivo, entre outros de reducir as emisións de CO2 con millas do ano 2030. Entón, claro, este tipo de actuacións que son positivas e nós debemos actuar en consecuencia co pacto que fixemos os tres grupos políticos, que además votamos a favor todos. Por lo tanto, bueno, vou que dicir, dende a nosa posición vamos a votar a favor. Este é un tema que sabe un pouco de vello. Digo de vello porque fai agora 2 anos, o 26 de julio do 17, fixose a solicitud ao IDAE. Debido aos problemas que había moitas veces telemáticamente, pois tardaron 2 ou 3 días en pasar e ao final, pois, iba por orden de chegada de solicitud. Entón, solicitouse, fixose o proxecto que era coisa interesante, antes do Pacto pola Enerxía polo Clima que nós tiñamos solicitado. Fai un ano solicitaron un requerimento de documentación. O requerimento de documentación foi subsanada en tempo e forma, e desde o mes de setembro do ano pasado estábamos casi no punto de salida para o informe favorable para eso. Pero depois chegou, por motivo do que foran, desde Madrid mandaron esta resolución o 18 de febrero. Por tanto, creemos que é unha obra non interesante. O siguiente, porque a parte de eliminar o CO2 das luminarias bellas e todo eso, é importante que tamén o ahorro energético, donde no proxecto contempla que se aforra cerca de un 70-72% da iluminación pública.
Actúase, como dixo o secretario, en 2.200 e pico puntos de luz, en 120 e pico centros que son os cuadros, ou utilizar así o término máis apropiado. Por tanto, é unha cifra importante, nos dan 80%, o 20% é no que poñer o Concello, pero desde aquí pois era interesante iniciar este procedimento porque o 18 de agosto está aí a volta da esquina, podíamos perder esta asunto. Bueno, por tanto, procedemos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, nombramiento de representantes da Administración en órganos colexiados. Aquí, despois de tratar o tema na Comisión Informativa do Venres, chegamos a un acordo en donde, vou decir máis ou menos, os representantes na Mancomunidade de Otambre estaría o alcalde José Antonio Pereira Gil, primeiro titular, como suplente do primeiro titular Jesús Manuel Pena Varela, como segundo titular José Andrés García Carreso, como suplente do segundo titular José Manuel Andega Liñares, como terceiro titular César Ramos Rodríguez, Domínguez, como terceiro suplente como primeiro suplente do terceiro titular David Bontán Varela. Na Fundación de Discapacitados Psíquicos de Barcala estaría José Antonio Pereira Gil, Mónica González Blanco. Aumentaríamos unha persona máis, posto que na última xuntanza que tuvemos ca Fundación acordouse que por parte de Negreira iba a entrar a formar parte unha persona máis no patroado e por parte da Baña unha persona máis tamén. Entón, neste caso, pois, a proposta é César Ramos Domínguez como suplente David Bontán Varela. En canto ao GDR, como primeiro titular quedaría José Antonio Pereira Gil, como segundo titular José Andrés García Cardeso, como suplente do primeiro titular José Manuel Pena Varela e como suplente do segundo titular José Manuel Andega Liñares. Si non me equivoquei, máis ou menos foi o que se falou. Suplente, pero bueno, está ben. Entonces, si queredes comentar algo, non? Non comentaches nada do tema dos colexios, a min, a ver, eu xa comentei a comisión informativa, hai que escolher tamén dos representantes, tanto para a Escola de Lañas, que agora está incluída nun centro rural agrupado, nun CRA, como para o CPI, o Consejo Politécnico de San Vicente. Noutras legislaturas se levou ao pleno, é certo que non é necesario, que o señor secretario dixo que non era necesario, que por vontade do alcalde xa podía escoller estes representantes, pero nós consideramos que se antes se fixo nunha corporación en maioría, agora nunha minoría, eu considero que tamén se debería ter o pleno, pero bueno, como non considero ese grupo de goberno, pois queda así. Ademais, eu, como representante de Compromiso por Galicia, xa dixéramos neste mesmo organismo que nos parecía correcto que o grupo de goberno estivera representado nestes organismos. Entón, eu a verdade que non entendo porque non se leva ao pleno. Cando antes se levou, en outros concellos se leva. Ben, neste caso non se leva ao pleno porque se decidiu que iba a ser o alcalde o representante, a non ser que en algún momento pois non se poda asistir e se delegará no outro concelleiro. Ese é o motivo. Si para argumentar o millor está aquí o secretario, que, bueno, pode confirmarnos o proceso. Bueno, a ver, la Ley de Bases de Régimen Local, en su artículo 22.2, establece que la participación do Concello en órganos colexiados supramunicipais corresponde a asumila o pleno do Concello. Nese sentido, unha forma de asumir esa representación é nomeando ao inicio de cada legislatura os representantes do pleno neses órganos, sempre respetando a proporcionalidade do pleno, a proporcionalidade política do pleno da representación municipal no órgano. Sin embargo, non di nada da representación de órganos colexiados que non son supramunicipais, como é o caso dos colexios. E aí, a Lei de Bases de Régimen Local establece, en primeiro lugar, que o alcalde é o representante do Concello, neste caso, entraría por aí, o representante do Concello, sendo o Concello, que son os colexios, e logo, por atribución residual de competencia, cando non se establece no régimen local, cando non se establece a
a competencia para outro órgano, o alcalde asume esa competencia. En este caso, para mí, claramente é un concepto de representación do alcalde dentro de un órgano institucional. O Consello es una prestación institucional y corresponde al alcalde. En el caso de que no pueda asistir, delega su asistencia. Sí, eu entendo perfectamente que a nivel legal é así, pero... Eu entendo que Sí, pero claro, pero se na anterior legislatura e nas anteriores todos había unha maioría. Porque é certo que hai unha costume nos concellos de levar estas cousas no primeiro pleno organizativo. Sempre, bueno. Por iso digo eu que a mí, desde a miña humilde opinión, gustaríame que se levara a pleno, porque hai máis un goberno en minoría. Canto máis participación haxa, canto máis a xente saiba como se deciden as cousas, pois mellor. Neste caso decidimos facelo desta maneira porque xa o levamos un par de veces, non fomos capaces de consensualo, entonces, despois de intentalo, pues, vemos que era a forma máis eficaz para poder empezar a funcionar, pois é esta. Algo que... As boas costumbres. Si queremos participar, si queremos dar participación e queremos despois implicarnos todos, como hai unha minoría, eso non tampouco... É dicir, nós pusamos unha proposta que iba na moción donde pusamos nós, pero era para consensuar e incluso para transaccionar. Eu, de acordo que pode ser por o tipo de goberno. O que pasa é que, se queremos, para unhas cousas, levarnos por un camiño, e depois queremos en outras, querer que nós vayamos ao vosso camiño, entón, se non é... Decir, a política é a arte do posible, O posible é, se queremos, se o tal viña aquí, iba cos outros normalmente que nós íbamos a votar a favor, e vamos a votar a favor. Quer decir que é un gesto que sempre se levou, e sempre é unha tradición de que todo o mundo sepa que de representación teñen os órganos os concelleiros. Porque non é que vai a delegar o alcalde, porque ao final o alcalde non vai ir ali á reunión, vai ir a concelleiro en que delegas. Bueno, entendo o que decides, pero insisto no mismo, intentamos traerlo nos anteriores plenos, non fomos capaces de consensuarlo, a opción que nos quedou foi esta, así como nestes outros na mancomunidade, na función de discapacitados, no GDR, chegamos a un consenso, pois foi a forma de poder salir do impasse. Na convocatoria non tería sábados por eso. Eu lle fixe un comentario ao secretario e dixo que fui para esa explicación. Dentro lo tenéis tamén na convocatoria, entonces, claro, non dice. Se cada un caso non se causa. Claro, pero ademais, te conta que a primeira proposta que se presentou aquí traía os colexios, non se aprobou, e na seguinte a alcaldía decidiu sacalo. Que claro, decir... Creo que o tema está máis que clarificado. Se queredes, votamos. Votos a favor. Pois queda aprobado. O quinto punto do orden do día, determinación de cargos con dedicación parciais. Aquí tamén xa o comentamos na comisión informativa que había un error na redacción porque son as dúas dedicacións, a total e a parcial. Aclarado eso, comentar que a situación en que estamos, as dúas persoas que nos dedicamos, unha dedicación total e outra, hai que decir que tamén total, prácticamente, en el que solicitas unha parcial, levamos estes casi 2 meses, mes e medio, estando aquí no Concello, a situación que queremos que hai que desatascala de unha maneira, non entendemos como, sobre todo, a necesidade de estar cubertos cara á Seguridade Social, estamos nun local público, estamos traballando, estamos dedicándonos a solucionar os problemas dos veciños, entendemos que deberíamos de ter unha remuneración por facelo. Eu creo que actuedes en consecuencia, como sempre, con responsabilidade neste punto. Creo que é fundamental que teñamos dereito á Seguridade Social e ao salario. Vos diredes. Bueno, vamos a ver. O que dice na comisión informativa, por non aprobarse unhas dedicacións, que non quería dicir que o Concello este atascado, iso é algo que o grupo do goberno utiliza de forma, xa non digo diaria, pero si asiduamente ese argumento. Eu penso que nun goberno en minoría, como están vostedes, esta situación xa, tanto menos,
podría ser previsible. É dicir, eu non me vou a meter nas decisións que adotou o señor alcalde do seu propio traballo. Esas decisións foron persoais. Eu creo que ningún grupo político ten responsabilidade nesas decisións. Digo, porque, como xa dixen na comisión informativa, tanto David Montán como eu podíamos estar nesa mesma situación que está vostede agora. Penso que é unha situación que vostedes xa deberían ter en conta antes da investidura. Mais aínda, cando en el compromiso por Galicia, tentamos buscar unha solución que non quixeron vostedes. Agora, a proposta que nos traen vostedes aquí é exactamente a mesma que non se aprobou no anterior pleno. Non hai un cambio. Eu entendo que a mesma proposta será o mesmo voto. Entendo, non penso que non cambiou nada. Levamos 2 meses de legislatura e o grupo de goberno cansouse de dicir, agora mesmo acaba de repetirlo tamén, que hai que tomar decisións en beneficio da veciñanza. Pero o certo é que a nós sempre que se nos convoque para falar do salario do alcalde. Non se nos convocou para falar dun proxecto, para falar da organización do evento cultural, non sei, da festa dos maiores, non se nos convocou solo, simplemente, para falar do tema das dedicacións. Volvo a dicir, é unha opinión personal, que creo que o grupo de goberno ainda non é consciente da realidade na que vostedes están. Creo que ainda non é consciente e que está un grupo de minoría e o grupo de goberno debe ter unha actitude máis participativa. Agora vou dar un exemplo do tema dos colexios, que é unha parvada, porque xa sabíades que nos íamos, xa sabían vostedes que non os íamos votar a favor. Nós non sabemos o que vai votar outro grupo da oposición, pero se vostedes teñen tantas ganas como é normal que de aprobar o seu salario, ter unha remuneración, é normal. O que poden facer é pedir a compromiso por Galicia que faga unha proposta. Nos en 15 días solicitamos poder ver as declaracións de bens e de actividades dos concelleiros e concelleiras, algo que temos non só nós temos dereito, senón todos os veciños e veciñas, porque deben estar colgados nun portal de transparencia que agora mesmo non están, e a día de hoxe non se nos contestou. Entón, por dicir, se importa tanto isto, é algo un tema de prioridade capital e de importancia capital, como entendo que sí que o é, que se nos pida a nós unha proposta, nos entregaremos unha proposta, que se nos deixe ver a documentación que solicitamos e entregaremos unha proposta. Lo de agora, o que dixen antes, mesma proposta, mesmo voto. Ben, en contestación, así de maneira breve. Esta é a segunda proposta que levamos, hubo unha primeira, esta é unha segunda, modificouse unha primeira, modificouse esta unha segunda. En canto a prioridade, cada un dalle evidentemente a prioridade que quere, está claro. O que nós temos claro é que se non estamos asegurados, se non temos unha remuneración, temos que buscarnos a vida. Por lo tanto, incorporaremos aos nosos postos de traballo habituales das nosas empresas, temos que asistir ao Concello, pois probablemente un día a semana, cando se poda, para firmar a documentación. Eu creo que iso non é que o Concello quede atascado, pero sí que é un problema para os vecinos, para consultarlle ao alcalde os seus problemas, para sacar adiante subvencións, etc. O Concello está claro que non vai quedar a deriva. Ten os funcionarios que cada un sabe o que ten que facer, en ese aspecto non vai haber problema. Si é certo que a presencia nin do alcalde, nin da persona que leva a media dedicación vai estar aí, polo tanto, os vecinos van ter ese problema que cando queiran vir falar con, neste caso, o alcalde para comentar un problema da súa situación, pois terán que vir, pois, o mellor unha vez a semana, ou unha vez ao mes, ou cando a situación laboral do alcalde ou da concelleira que leve esa dedicación, pois, lle permita asistir. Insisto no mismo, non é que o Concello estea atascado, pero si é certo que o funcionamento do Concello non vai ser o correcto. En canto a que nos reunimos solamente para este tema, César, non é certo. Falamos varios temas, entre eles este, porque da mesma maneira que falamos falamos o reparto dos órganos do mancomunado, do GDR, creo que falamos os mesmos puntos que viñeron ao pleno no orden do día. Entón non digas que nos dedicamos só a ese punto, porque nesa reunión falamos os mesmos puntos que veñen no orden do día. Pareceme correcto, aquí cada un ten a súa postura e a súa ideología. Deixe-me apuntar un segundinho. Espera, vamos a falar.
O tema do atascado dixe vostede, non dixen eu. Non, non. Ahora correxiu, pero dixe vostede. O tema de que acaba de cometer un erro, dixo que presentaron unha proposta que modificaron e modificaron a segunda, non é certo. Presentou unha, modificouse e volveu a presentar a mesma proposta. Volvo a incidir en que é certo que nesas convocatorias que fixemos, as reunións, juntadas, as comisións informativas, falamos de máis aspectos, pero volvo a incidir en que nunca se nos pediu colaboración, ni información, ni nada respecto a proxectos ou outro tipo de eventos do Concello da Baña que se celebraron últimamente, non se nos pediu para nada, simplemente se nos convocou a David e a mí para falar do tema dos salarios e do tema este dos representantes dos colectivos. Simplemente quería incidir neso. Bueno, eu estaba atento a escutar porque, vamos a ver, decíase que o pasado 15 de julio trouxe a proposta para a dedicación parcial e exclusiva. Nós fixemos unha matización ou demos un argumento que nos consideraba válido desde o punto de vista de que o primeiro por nós se conta moi pouco. Eu vou me ratificar no que dixen o pasado día 15, pois respecto aos compañeros e aos militantes que hai detrás. Nos vamos a reunión e outro día ainda se puxeron máis indignados cando depois do día 15 hasta hoxe hubo un escrito por parte de Compromiso por Galicia ofrecéndonos para desbloquear este tema e a alternancia na alcaldía, bueno, nosotros por medio de comunicación e por a prensa. Con nós non contaxedes para nada, nin unha chamada. Si hai minoría, podemos estar informados, pues mira, presentou un escrito por parte de Compromiso por Galicia donde nos solicitan esto. Bueno, pues vamos a estudiar e vamos a darvos unha resposta. Con nós non contaxes para nada. Isto é o que me están dicindo a nosa xente. Eu hasta podía querer en todo o demais, pero que, se non contades con nada con nós, se agora o gesto ese que quedes aí do colexo que é insignificante, que é tal, e outras moitas cousas, a mí despois de unhas preguntas, vos vou a preguntar, é que entonces que queredes? Vos estar por libre, e hai non sabedes a situación que ocupades. Sabedes a situación que ocupades? Porque ao final é que é. Queredes facer o que vos dá a gana por un lado, e en cambio queredes despois o apoio que levar dos demais grupos. Eu digo unha cousa, na política dixo antes, está o arte do posible. Do posible é negociar, e negociar significa ceder. E negociando e cedendo, chegas a conquistar ou a conseguir cualquier cosa. Pero se non nos chamades, nin vai unha chamada, o outro día, díxomelo na comisión, díxomelo o que me dixeron a mí. Eu dixen que hasta eu era benévolo de todos os demais compañeros de aquí, pero os demais votantes, militantes e afiliados a toda a historia están indignados porque ao final parece que estamos aquí de meros espectadores. Somos como observadores. Agora hai a figura do observador internacional, pues entonces parece que somos observadores. Entonces nos vamos a ratificar no que é a mesma postura do día 15. Home, se de antes cambiar o criterio, de antes pode agora, sin haber nada. A particularidade que ainda non nos chamaron nin a capítulo, nin a unha chamada, nin a algo que nós podíamos dar unha opinión simplemente. Ben, respondendo, en canto a que si Compromiso nos dou un escrito conforme nos solicitaba, vamos a ver, eu non lle notifiquei a vostede en ningún momento, porque non houve ningún tipo de acordo con Compromiso por Galicia. O mismo que me podían haber vostede convocado para sugerirme algo, pois ao mellor, se chegaba a algún tipo de acordo, comentarei o Compromiso por Galicia. Pero non ten moito xeito que lles comente algo que non ten cabida. Entonces, aí non lle encontro a lógica de que lle teña que chamar porque o Compromiso por Galicia me faga unha oferta a min, ou a min, ao noso grupo, ou digo como queira, cando non hubo un consenso para nada. Se houbera algún tipo de decisión, evidentemente, que chamaríamos, e diríamos, da mesma maneira que outras veces, pois non sei, despois das eleccións chamei por teléfono para felicitar ou para decir ou por o que sea, neste caso non hubo ningún tipo de avance ni nada distinto do que había, por tanto non cometei nada. Despois dime vostede do tema de consensuar, de diálogo, cando durante os seus mandatos, que sempre tuvo maioría, que nunca consensuou nada con nós. O sea, nós estamos intentando consensuar con ambas partes cando hai cousas para consensuar. E de feito levamos unha comisión informativa onde intentamos chegar a acordos. Que a día de hoxe non hai nada fora de lugar para comentar, pois home, non vou a chamar se non teño realmente algo con que comentar.
teño chamado varias veces para preguntarlle o funcionamento de alguna subvención que estaba tramitada por a súa grupo anteriormente, vostede veu sin ningún problema, comentoume como era. Do resto, de momento creo que estamos tendo certa cordialidade, non entendo a que se refiere con eso, pero bueno. Eu entendo de que cando hai tres grupos que está atascados un tema, aparte de que sea por parte deles hacia vos ou por parte de nós hacia vos, debes chamar aos tres grupos a lógica, que sea lógica. Sí. Si que queremos andar por libre, se non pasa nada, andar por libre. Se a lógica é, mira, hai un escrito, nós vamos a estudiar, vamos a dar unha contestación, pois obvio non hai ninguna noticia nova, simplemente eso, é dicir, que te enteres pola prensa de que hai un escrito presentado por outro grupo hacia donde pide alternancia da alcaldía, porque lle vou dicir unha cousa, si chegaras a un acuerdo ca alternancia de 2 anos e desbloquearas o tema por outro grupo, que facimos nós? Non sei, teria que dicir vostede. Eu non vou dizer o que faría vostede. Entón, a lógica di que cando estaba nunha situación, cando se está nunha situación, o importante é comunicalo. Sin nada, dar unha opinión. Podíamos a mellor dar unha opinión, para ben ou para mal. Eu insisto o mismo, si Compromiso nos ven unha proposta a nós, que lógica ten que lle pregunta a vostede pola nosa proposta? Non é a lógica preguntar, é a situación. Si chegáramos a ter algún tipo de acordo, evidentemente que o comentaríamos con vostede antes de sacar ou reducir ou de levar a ningún lado. Como non hubo absolutamente nada, pois non lle comentamos nada. Non hubo un escrito. Un escrito, sí. Un escrito. Pero quero dicir, como non hubo avances nese escrito ni nada, pois non lle comentei nada. Non ten xeito que lle pregunta a vostede que temos que facer nós, que non ten cabida. Podías comunicar, solamente comunicar. Pero comunicar o que? O escrito, aí é o punto, mira, se houbera nese punto, se houbera algo nese punto, eu comunicaría. Como non había nada, non comunicamos. Entón, cal é a vosa postura? Que queredes estar a vosa... Despois dime vostede que non falamos deste punto que nos juntamos. Home, fixemos unha comisión informativa o venres para falar todos estes puntos, todos, e falamos este tema. En este tema, o único que dixeron, porque nin suxeriron, nin dixeron cambia pa aquí, o único que dixeron foi que se reservaban o dereito ao voto para o día do pleno. Eso dixeron o que eu. Vale, vostede, pois foi o que dixo. Entonces, non me veña dicindo que non nos convocamos para chegar a acordos, cando convocamos unha comisión informativa para intentar chegar a acordos vísperas dun pleno, e ao final neste tema é que nin sequera propoñen. Entonces, da mesma maneira que propuseron nos outros puntos, en este punto, pois nada, bueno, pois teno parado. A comisión convócala porque a comisión informativa de asuntos do pleno, convócala porque ten que ir. Correcto. Porque ten que ir. Pero non falamos... Non por outra cousa, porque ten que ir. Andrés. É dicir, porque é obligatorio. Entonces, eu que che digo era un momento para falar e consensuar. Como falamos e consensuamos os outros puntos. Consensuar? Que consensuar se non falaxe nada con nós. Vostede toma a decisión e nada máis. E nós non temos ningún inconveniente. No seguinte pleno tenemos que volver a propoñer outra vez. E no seguinte, e nós teremos que incorporarnos ao noso posto de traballo, que non temos ningún problema. E o Concello quedará da maneira que quede. Xa te dixen que a situación non se pode venir aquí para sentimentar solamente de que punto es. Non é para sentimentar. Das a entender que aquí a situación é, este é un punto, é importante, sí, pero digo eu que eu estou falando do noso grupo, e sobre todo da xente que está detrás nosa, que nos dixo, pusemos en contacto con vos, chamado, unha chamada do teléfono, así como tivemos outras chamadas para outros asuntos, unha chamada de teléfono, que teño isto encima da mesa, vámonos mirar, falar con o noso grupo, con a nosa xente, e tal. Eu me parece a mí que é o lógico, cada un ten a súa postura, é unha opinión, é opinable e é respetable, nada máis. Despois, non compares con os mandatos, porque tens unha situación, a situación que ao final é totalmente distinta. Pero vamos a ver, nos entendemos totalmente a situación, que estamos en minoría, e que este punto, así como aprueban os outros, está en man de vostede, Compromiso por Galicia. E cando queiran ou vexan conveniente, pois aprobarán. E non hai moito máis que discutir, eu creo que é fácil, non hai máis. A patata que discutimos nós, pero está como a nivel nacional, a patata que temos todos. Andrés, o que non é normal, é que vostede levara 24 anos de alcalde cobrando con un salario superior ao que poñemos nós, e que veñan aquí e que voten de maneira constante, sin unha lógica, por decirlo de boa maneira, senón, pois, sin un argumento, sin unhas causas, usted justifícase no seu grupo.
No seu grupo, bueno, pois justifíquese no seu grupo, non hai ningún problema. Era o que te justificaste esticando e negaches a alternancia da alcaldía. É non te justificaste. ¡Hijo puta, ahí! ¡Hay que joderse! ¡Hay que joderse! Tranquilo. Aquí isto non é unha feira. Tranquilo. Se eu levántome, parcho para casa, Vostede pode facer o que queira. Se quere levantarse, marchar, pero vostede como presidente ten que mandar eu estou dirigindo o pleno e vou facer o que teña que facer. De acordo? Pois faga, decir vostede o que teña que facer. Vale, pois xa está. Estou aquí escoitando cada comentario. Vale, pois ahora digo que, por favor, que vostede que deixe de falar ahora mismo. Reivindico o mismo, señor alcalde. Que ten que ver, perdón, son moitos anos, señor Andrés, que ten que ver a alternancia ou que teñamos falado con compromiso que realice con este punto? É que non ten ningún. Non ten nada que ver para ti? Ningún. Xa está, se diste que non ten nada que ver, entón por que pides o apoio? É que non ten. Se debo apoio, entón se dá un apoio para a alcaldía. Punto, xa está. Simple e llanamente. Se ti non queres contar con eso, é que ti parece que queres. Por favor. Se ti queres contar solamente coa opinión de do que ti queres conveniente, entón, pois, estás escollendo a ti que non te para a margarita. Vale, pois está, eu digo que entra dentro da lógica. Entra, porque aquí somos 3 grupos nada máis, a nivel de corporación. Donde hai 4, 5 e 6 falan, falan máis, porque hai que falar máis. Entonces aquí tamén a lógica podía imperar. Non quixetes imperar a lógica, pois xa está. De acordo, creo que se non dá moito máis así o debate, procedemos á votación, votos a favor, abstencións, votos en contra, queda desestimado o voto. Ben, e agora pasamos á parte de control, como de conocimiento das resolucións da alcaldía, perdón, toma de conhecimento das resolucións da alcaldía ditadas entre o 28 do 3 do 19 e o 30 do 07 do 19. Estaban a disposición dos concelleiros. Vale. O seguinte punto, toma de conhecimento dos reparos de legalidade emitidos por intervención municipal entre o 28 do 3 do 19 e o 30 do 07 do 19. Non hai reparos. Por lo tanto, pasamos ao seguinte punto, mocións dos grupos municipais. Había unha moción presentada, queda desestimada. Queda retirada. E agora pasamos ao cuarto punto, rogos e preguntas. Sí, a ver. Non tiña pensado facer preguntas porque me parece a mí que 40 días todavía isto é moi fresco. Personalmente son máis preguntas que son moitas veces de consulta ou son de inquedanzas ou queixas de algún veciño sobre temas moi puntuales. A ver, a primeira pregunta que teño van ser concretas, de robos. Sobre as obras, por exemplo, que tiveron lugar no lugar de San Mamede, teño queixas de algúns veciños sobre as obras realizadas. En dous puntos en concreto. Na entrada que está na iglesia, que hai un pegote onde non se puso unha rejilla e estorbaba ali polo tema do portal, me parece a mí que aquilo queda feo. Sinceramente, que pasei ahora antes de aquí, queda feo. E, por tanto, para non rematar eses 1 metro cuadrado, 2 metros cuadrados contra o portal, se hai que poñer unha rejilla, pero non sería insignificante. Así como na parte de abaixo, na entrada de que é vía pública, dali da última vivienda, que tal, que solamente chegaron, solamente foi pola vía pública xeral, non foi pola máfica, chegou os outros garaxes particulares que había. Por tanto, me parece a mí que é un tema que sí é certo que hai queixas, pero ao mesmo tempo que se debía solventar. O segundo punto era na limpeza dos entornos e dos campos que se está realizando, sobre todo no campo social, o que é importante tamén son os parques infantiles. Por exemplo, mirade o de San Mamede, que limparon o campo para deixar unha área do parque infantil todo che de ervas e todo o que deixaron que hasta bien o lebra para aí, igual que se pudo limpar eso, e sobre todo tras o local social. A terceira pregunta é por que se anulou a póliza de seguro de responsabilidade civil ao pouco tempo de tomar posesión sin ningún motivo aparente? En que situación se atopa agora o Concello co seguro de responsabilidade civil? E solicito poder comprobar a póliza de seguro. Isto me parece grave. Isto vendrá máis allá, pero isto me parece grave. Grave, Isto lo propoño de maneira.
A cuarta pregunta é, dentro do Foro 2018 hai unha explicación por suministros e colocación de señales viarias. Como poden estar tiradas e amontonadas na nave máis de 40 días estas señales e non colocadas? O sea, as nosas estradas municipais atopanse ahora mesmo tiradas as señales que estaban xa colocadas, ou foi por desbordadora, ou foi porque algún gamberro, ou por que fora. Me parece a mí que debíase colocar, porque forma parte da certificación que hai que fazer dunha obra. Tamén traslado queixa, esta é a quinta pregunta, traslado tamén queixa de algúns pais e nais sobre berros e blasfemias aos rapaces nos campamentos por parte de monitores. Hai que investigar e tomar carta no asunto, pois non se pode consentir ni permitir este tipo de actuacións e condutas. Berros e blasfemias. A pregunta número 6. Cando se celebran as festas patronais dunha parroquia é importante tratar de adecentar ben o seu entorno. Claro, parte da limpeza, das pontes, en Malgases, todos os que vos limpiar a torre, a ponte estaba toda cheia de limos por fora, que a xente que sacar a agua ali, e sacase o caño da ponte. Por favor, por favor. Sigue. Punto número 7. O suministro de contenedores de liso e de vidro que se había unha contratación, é importante que se repoñen en sitios onde se atopan estropeados. Hai sitios que están rotos, están sin rodas, están ao mellor colocados ou teñen unha raza ao medio, e como agora veo un suministro, como falaxe de uns cuantos que vineu, na área recreativa de Piofans están sin rodas, na Antón están tamén rotos, en Ceilán, na Riva, en Palmeira, etc. Colocar eses novos, é dicir, sacar eses novos, ou sacar os vellos, colocar os novos, repónse, que teñen unha reposición, e tamén o paso os lavos os vellos. Pero, no punto 9, 8, tamén hai queixos de veciños e veciñas que se organizan mellor as tendas con motivo das vacacións. Isto vino eu. Todo o mundo ten derecho ás vacacións, todo o mundo pode disfrutar das vacacións e despois tal. Pero eu sempre me quedo días, solamente a días, que son as tiras gerais, unha persona sola, en cuanto de... Igual que se hai 6 ou 7, van 2, quedan 4, van 3, quedan 3, pero había unha persona. E daba a cabeza eu vino, nos propios ollos. É certo? É certo. E depois... Estaban marcadas durante o teu período? Non, marcadas... Eu non sei se están marcadas e a necesidade de servicio impera, porque aquí marcadas poden estar marcadas, pero a necesidade de servicio son as que imperan. As que imperan. Totalmente de acordo. Depois a última pregunta, que é un robo que eu pido porque estou vendo ahora a situación, que se afecta a todos os compañeros e concelleiros, como foi o caso da miña compañera aquí Alicia, cando se tratou de eliminar o pasado grupo da Escola de Música. 7 días para eliminar a unha persona do grupo así, de unhas maneiras así un pouco. Eu pido sobre todo ética, respeto e dignidade, nada máis. É dicir, se faltaba 7 días para acabar a Escola de Música e quedaba xa ese curso xa... Non se poden dar esas obras así tan a lixeira. Me parece a mí que xa é un pouquinho querer entrar e entrar como che. De momento non... Ben, procederemos a contestación por escrito. Simplemente aclarar vamos a empezar con o do WhatsApp. Eu creo que eliminouse do WhatsApp, eu creo que xa saliu en 2 ou 3 plenos. Non había intención de ofender a nadie, Alicia, desde aquí pidoche disculpas se te sentiches ofendida. O certo é que non estabas na corporación, non levabas a Escola de Música. Bueno, me refiero ao grupo de goberno, non estabas na Escola de Música, non tiñas nenos na Escola de Música, entonces optouse por eliminar. Non era con ánimo de que te ofenderas, e pedimos disculpas e desde aquí te sentiches ofendido. En canto o tema de que arriba había unha persona sola, un pouco que comentaba antes a compañera Mónica, o cuadrante de vacacións estaba feito durante o seu mandato. Ese día non sei se había unha persona sola, non o dudo, supoño que había unha sola, pero non é habitual. De feito, os cuadrantes estaban marcados e nós, con ánimo de non interrumpir a xente que tiña as vacacións programadas, que tiña viaxes, que tiña conciliación familiar, pois respetamos o cuadrante de vacacións que estaba establecido cando vostede levaba, digamos que, recursos humanos, por decirlo de alguma maneira, personal.
En canto ao tema da póliza de seguros, a día de hoxe estamos cubertos. É certo que se dou de baixa esa póliza, pediuse cotización a 4, 5 ou 6 compañías distintas. Ao final aprobouse, ou bueno, concertouse unha póliza a Plus Ultra, en donde se as coberturas da anterior póliza eran de explotación daba 500.000 euros por su límite de víctima, este novo ten 1.200.000, en patronal o anterior tiña 90.000, este ten 600.000, en precios non lle digo nada, o anterior pagábamos cerca de 9.000 euros e este 6.418. Por iso se fixo o cambio. Pode estar tranquilo que temos cobertura, que estamos cobertos. O que digo é que Houve varias ofertas que non e hai. colliuse a que se considerou que cubría que non se cubriu, non se fixo unha especie de tramitación, porque algunha xente, de vos de puñedes aí primeira a baña, non nos cumpride no sentido de que algunha xente douselle 48 horas dentro un viernes. Vamos a ver. Certo ou non? Non contestan, porque aquí contesto. pode dar aí o que teñes aí. O que queira, Depois saltar Andrés. outro momento, claro, Como que queiras. non se lle dou. E hai que dar Darelle. en diferente tramitación, das cobertura con un perfil de publicidade, 5 días e todo o mundo presenta. Esa está. Darelle máis explicación ao próximo pleno. Vale, Simplemente era para aclarar que este vostede tranquilo, que temos a cobertura, e que ademais de ter millor cobertura, aforramos casi Pero seguro só veremos todos. Vale. Pero esperemos que Gracias. Número 1. A empresa de marketing que leva a campaña Galicia es la leche, ese é o nombre desta campaña publicitaria, impulsada pola Casa Grande de Xanceda, puxo en contacto con nós para ofrecer ao Concello da Baña participar na campaña deste ano, poñer en valor o rural e reivindicar a importancia para Galicia do seu sector gandeiro e leiteiro. A campaña do ano pasado consistiu en colocar, supoño que a xente estará informada desto, colocar un paso de vaca na cidade da Coruña, realizar diferentes accións publicitarias que foron un éxito para a promoción turística desta cidade. Nesta nova edición, queremos facer o mesmo en diferentes concellos galegos con importancia no sector leiteiro. Solicitamos que o Concello da Baña participe este verán en devandita campaña, que apenas carresa gastos, e que será importante para a promoción do municipio, ao mesmo tempo que desde a administración local se fai un recoñecemento público e notorio ao rural e a posta en valor do sector leiteiro da nosa comarca e a toda a xente que directa ou indirectamente se dedica a explotación gandeira. Iba a entregar unha moción para isto, pero como a moción agora na situación que estamos pode ser aprobada sin estar na acordo do grupo de goberno, pois tampouco non quixen facelo desa maneira. E por iso facemos unha pregunta. E iso sí, gustaríamos unha resposta rápida porque a actividade que van a facer é a final de agosto. Entón, bueno, estamos a tempo, pero canto antes se nos vexa. Queremos saber se o grupo de goberno ten xa pensado como vai organizar o transporte dos adolescentes que teñen que asistir ao Instituto de Negreira ou Santa Comba no vindeiro curso escolar que comeza no mes de setembro. Moitos veciños e veciñas descoñecen como se organizará este servicio de transporte e solicitamos que se informe ao respecto canto antes, non só a nós, sino tamén a través da página web ou de calquer outro medio de comunicación para que os pais, nais ou titores legais estean debidamente informados. No pleno do pasado mes de abril, o señor Pereira criticou o estado final das obras de mellora do firme da estrada de Trotosende, asegurando que existía unha serie de anomalías, solicitando que se solucionen. Solicitamos información de se agora que forman parte do grupo de goberno fixeron ou puderon facer ou lle interesou facer algún tipo de trámite referente a esta actuación ou simplemente xa está finalizada, xa vai quedar así. Dende o PSOE levan tempo reclamando en diferentes plenos de toda a legislatura anterior limpeza das franxas de seguridade alrededor das edificacións, aludindo en algúns deles que se aprobou unha moción, como é certo, ao respecto, pero que dende o goberno municipal pois ainda non se fixo nada. Eu tamén estou de acordo. Queremos saber que medidas foron adoptadas a este respecto por o novo grupo de goberno e tamén solicitar que se informe públicamente dos trámites que deben facer os veciños e veciñas para reclamar as devanditas limpezas nas súas propiedades lindantes. Nós temos a través da página web de Compromiso para Galicia, temos un formulario aberto, están chegando moitas peticións,
eu a verdade é que non sei como se entregamos por escrito, avisar de cada unha delas, a verdade é que hai moitas parroquias, eu non teño ningún problema en presentalas e que se dá unha solución a estes vecinos e vecinos, ou polo menos que se informen na página municipal ou calquer outro medio de comunicación dos trámites pertinentes que teñen que seguir calquera propietario ou propietaria. Tanto o Partido Socialista como o Compromiso por Galicia levamos tempo reclamando o anterior goberno que se dera unha solución á casa en ruínas de Guende. Solicitamos información, no caso de existir, se deu tempo nestes escasos 2 meses de goberno municipal, sobre os trámites realizados polo novo grupo de goberno respecto a este tema. No pleno ordinario do pasado mes de abril, o señor Pereira solicitou que se deixara de facer uso partidista da página web do Concello. Dende Compromiso por Galicia, agora que o PSOE está no grupo de goberno, nós pedimoslo tamén, non o pedimos, exiximos que non se utilizara de forma partidista nin no Facebook oficial, nin na página web, e agora volvemos a facer neste novo goberno. Queremos saber cal é a finalidade de publicar fotos na conta oficial de Facebook municipal do señor, na que sai o señor alcalde e o tenente alcalde en diferentes obras do Concello, sen dar ningún tipo de información, orzamentos, prazos, empresa contratada, etc. Só imaxes nas que se ven eles. É unha que aparece con vostede cun libro, non se está medindo, ou se é unha biblia, ou se está sacando fotos, non sabemos de que se trata. O que sí é que, en parte, incumple vostede o que solicitou o anterior grupo de goberno. O certo que as publicacións simplemente sale o alcalde, o tenente alcalde, e non dá ningún tipo de información. Non explican ningún tipo de proxecto que é, nin nada. Número 7. Relacionado con a pregunta anterior, de igual forma que preguntamos ao anterior grupo de goberno, en varias ocasións, e sen non ter resposta, gostaríamos saber quen é o encargado ou encargada de facer as publicacións na conta de Facebook oficial do Concello. Queremos saber quen é o responsable destas publicacións ou a responsable, e así mesmo solicitamos que antes de publicar os textos que se corrixan ou pasen polo Servicio de Normalización Lingüística para que non se fagan publicacións en perfecto, perdón a palabra, en perfecto castrapo, como o alcalde e o concelleiro estiveron esta tarde supervisando o hormigonado, esta tarde estuvieron supervisándoas ou así gozaban esta mañana os nenos e nenos da baña do campamento. E no Concello da Baña sabemos que temos un servicio de normalización lingüística polo cal recibimos unha subvención anual de 12.000 euros. E penso que o Concello da Baña ten que, además acaban de entregar unha guía para utilizar o galego. Creo que desde o goberno municipal debese actuar e traballar nunha normalización lingüística do galego e non facer publicacións que, bueno, eu non as faría, así mal escritas e sin dar ningún tipo de exemplo, sobre todo a xente nova. Hai veciños e veciñas que nos transmitiron as súas queixas pola actuación de mellora do firme no lugar de Antón, en concreto a foto que está no señor alcalde co libro. Asuntamos fotos, vamos a enviar as fotos, e a nosa pregunta é: para que visitar o señor alcalde e o concelleiro agora? Para sacar a foto? Solicitamos que se corrixen as deficiencias da mesma e se cumpra prometido por este grupo de goberno. Tamén hai veciños que nos din que se acordou por parte do grupo de goberno pois a cambio de ceder terreos levantar un valo. Non sabemos se iso é así, como estou dicindo agora mesmo, pero o que sí pedimos é que por favor se cumpla cos veciños e veciñas e que se hai algún erro nesa actuación que se subsane. Eu teño aquí fotos de onde está a marquesina do escolar. Creo que non hai que ser ingeniero de ningún tipo para saber que iso non é así. Como dixen antes, asuntaremos as fotos no seu momento. En varios plenos da pasada legislatura, o PSOE solicitou que cando se asuntara o responsable da Axencia de Lectura Municipal, se entendamos da Biblioteca Municipal, fose sustituída por outra persoa para que non tivera que pechar este servizo. Entendemos que agora que están ustedes no grupo de goberno ian actuar ao respecto. Queremos saber cal é o motivo polo que pechou xa que logo a biblioteca o pasado venres 26 de xullo e non foi sustituída este posto de traballo. E a seguinte pregunta neste apartado: van vostedes cumprir o que solicitaron con anterioridade? Pregunta número 10. O pasado 24 de xuño solicitamos por escrito que se explicara públicamente o motivo polo que se deu indicacións á empresa contratada de non contar cos servicios de Luciana García Freita para a coordinación dos campamentos lúdicos deportivos.
tal como levaba esta persoa realizando os últimos anos. E tamén solicitamos que se nos dera copia, no caso de existir, das queixas presentadas no Concello da Baña sobre a actividade laboral de bendita traballadora. O señor alcalde contestou-nos por escrito, simplemente, abro comillas, textualmente, informo de que dita traballadora non é empregada deste Concello, senón que é empregada dunha empresa externa, polo que lle deberá pedir explicacións a esta. Bueno, unha resposta que me recorda moito a algunha resposta que me deu na anterior legislatura, non sei, son parecidas, que me daban a min naquela. Na propia exposición da instancia entregada, xa dicimos a vostede que esa persoa é empregada dunha empresa. Non nos di nada novo na súa resposta. Queremos saber se vostede deu indicacións ao xerente da empresa para non contratar esta traballadora, que da casualidade, que tamén é concelleira dun partido diferente ao seu, no veciño Concello de Negreira, aludindo a asistencia de numerosas queixas. Queremos saber se vostede deu indicacións ou non que nos dé as recomendacións a nós para preguntarle ao xerente, que penso que xa nos conocemos un pouco, me parece que se fago esta pregunta xa me informaría antes, pero quero da súa boca saber se deu indicacións para non contratar esta traballadora. E se hai algún tipo de queixa, como xa pedimos, por favor que nos la dea por escrito. 11ª pregunta. O 24 de xuño entregamos unha instancia solicitando ao grupo de goberno, entre outras, que nos entregara copia das facturas pagadas pola administración local, gastos judiciais e minutos dos letrados referentes ao litixio cos traballadores e traballadoras. Polo que agora, a toda agora, non se entregou nada. Solicitamos de novo esta documentación. Vemos nos decretos daqui deste mesmo pleno que se regularizou a situación dos 5 traballadores ou traballadoras, que vostede ben comentou tamén na comisión informativa, pero hai outros 7, que entendemos, como así fixen constar, que é un erro material da propia letrada, da Suiza, perdón. Consequentemente, quero saber como pensa o grupo de goberno facer fronte ao cumprimento da sentenza que obriga o Concello da Baña a recoñecer e pagar a antigüidade do personal laboral que desempeña as súas funcións na sede consistorial, incrementadas nun 10% de intereses. É certo que isto é da anterior legislatura, a súa grupo político non é responsable desa situación, moito menos, pero sí que nos gustaría para informar a xente de este grupo de goberno que pensa encarar este problema, esta situación. No listado de decretos, o número 159/2019, de nomeamento dos membros da Xunta de Goberno local, no que se designa os concelleiros do grupo de goberno como membros da Xunta de Goberno local, a que se debe este decreto? Cando en sesión plenaria xa decidimos que non ia haber Xunta de Goberno. Se cadre algo legal, non sei. Certo que encontrei ese decreto de Xunta de Goberno e votamos que non había Xunta de Goberno e aparece un decreto, non descoñece esa situación. Solicitamos ao grupo de goberno que se teñan en conta deficiencias atopadas no lugar de Pretosende, no camiño da Agra de Portochán, para realizar algún tipo de actuación ou mellora. E asuntámoslle tamén vía telemática as fotos do lugar exacto. Así mesmo, solicitamos que se poña un banco de madeira ao lado da fonte do mesmo lugar, algo que nos comenta a veciñanza, que levantemos reclamando e, bueno, o noso grupo político tampouco non consideramos que sexa excesivamente custoso, se hai posibilidade de situar ali un banco. E, bueno, agora vai seguir o meu compañero David. Solicitamos información ao grupo de goberno sobre os seguros contratados polo Concello, que é unha pregunta que viña que se outro anterior. Queríamos saber se houve alguna modificación dos mesmos, se deu de baixa algún deles, se cambiou de compañía, para que está respostada, non sei se houve algún máis da responsabilidade civil. Bueno, na seguinte solicitamos que se mellore o firme no lugar de campo, na parroquia do Barro, porque está en malas condicións, se provocou estragos en algún vehículo. Informamos tamén do mal estado dun camiño que hai en Ceilán, que chamamos os veciños o Camiño do Sacramento, que une entre Iriñas e Carretera de Lañas co Ribeiro, é un camiño de montes e un atallo, está en mal estado para poder andar. Queremos saber que vai facer o grupo de goberno respecto ao Parque de Ceilán, unha vez que a veciñanza tomou a decisión de derribar, de non arranxar. Solicitamos copia dos seguintes proxectos das solicitudes de subvención, co título Reforma e Mellora da Praza das Escolas Vellas, a Consellería de Medio Ambiente, e o outro, a Baña, Ruta Mariana, un punto do Camiño de Santiago, a Axencia de Turismo de Galicia, a Baña Digital, a Consellería de Política Social.
Por último, solicitamos tamén un arranxo das porterías que hai na pista polideportiva de Suerros, porque esa pista polideportiva usase casi como aparcador en vez de como unha pista polideportiva. Vale, trataremos de contestar lo antes posible a todas as preguntas. Sí. Para incluir nas preguntas, non poden pasarlas. Vale. Perdón, o seu correo do Concello que mandamos Sí, se as tenéis en formato Word, perfecto. Sí, o que a mesma dirección de correo que recibe os nosos Sí, eu só utilizo correos oficiais do Concello que traballo. Vale. Sigo a nivel profesional. Despois, porque se utilizo un correo particular, estou dando opción a que se poda ler por parte da persona. Ben, solamente comentar dúas cousiñas. En canto da sentencia dos traballadores que comentabades, xa se falou na comisión informativa que este mes xa se regularizou a nómina de 5 dos traballadores que estaban nese conflicto. Como ben dixéchedes, porque, bueno, chegou nombres por nombres e apellidos e reconociuse que faltan os outros restantes que por un erro non está a sentencia ainda cerrada nese punto. En canto a que comentas como se vai facer fronte a eso, bueno, eu comentoche, vamos estudialo desde tanto a Secretaría como a Tesorería para buscarle forma, comentar que estes 5 traballadores o que se lle adeuda pasa de 265.000 euros entre salarios, atrasos, diferencias da Seguridade Social, sobre todo intereses. Pode repetir a cantidad, perdón, disculpe. Máis de 165.000 euros. Destos son 5 traballadores, faltarían os 7 restantes, que non temos o cómputo feito, pero podes, unha pequena regla de 3, arriba ou abaixo vai pasar dos 300.000 euros, o que se lle adeuda ao final entre a Seguridade Social, traballadores, intereses, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, o Concello a día de hoxe non ten capacidade para facer frente a esas cantidades. Por lo tanto, tenemos que estudiar a maneira no presupuesto do ano que ven, chegar a un consenso cos traballadores, buscaremos a forma de facer frente. Está claro que se vai facer frente, que ten que ser así. A nosa intención é de solucionar, de feito, digo mismo, este mes aí utilizamos a nómina destes 5 traballadores. Os atrasos, insisto no mismo, non vamos poder pagalos a día de hoxe, tenemos que consensuar cos traballadores ou de maneira colectiva ou individual como vamos a facer frente a ese pago, porque non temos capacidade económica de facelo. Da mesma maneira que eso xa comentei na comisión informativa, que hai unha serie de facturas pendientes tamén de pagos sin consignación presupuestaria para este ano, que ascenden a 78.000 euros a maiores, que tampouco non temos capacidade de facer fronte ahora mismo. Tamén buscaremos a maneira de facer o pago. Despois, en canto ao resto das preguntas, pois contestaremos o antes posible. Unha cousiña sola, o tema este se me permite. Sí. A primeira pregunta da empresa esta de marketing, por favor, Sí, o antes posible. Damos a volta. A ver, eu digo honestamente, é unha campaña moi bonita na que tivo moitísima repercusión, van participar concellos, non vou dar ningún nome porque se cada internet tapar, pero algún cercano e que sí que teñen importancia a nivel rural do sector leiteiro e, bueno, me gustaría que se fixera. De acordo. Bueno, pues damos por finalizado o pleno.